Señora conselleira, a intensa actividade do Hospital do Meixoeiro non vai a ser cando inauguren o novo hospital de Vigo privatizado. A intensa actividade é agora, a intensa actividade é todos os anos. Agora mesmo as urxencias, señora conselleira, continúan colapsadas, como sempre. Pero bueno, vostedes seguen sen facer nada, claro, derivamos pacientes a Fátima, que así as empresas privadas siguen engordando a súa conta. Por certo, como esperemos a que vostedes teñan o hospital novo rematado para as obras, vamos a guiálos. E non é excusa ninguna, porque lle estou dicindo que estes defectos gravísimos estruturais levan máis dunha década, e que vostede leva 2 anos como conselleira e antes 3 anos como máxima responsable do Servizo Galego de Saúde. Vostede debería dar contas, e é unha causa máis que pode sumar á lista de motivos polos que vostede debería dimitir. Efectivamente, claro que o hospital se está caindo a nacos, igual que se están caindo moitos outros centros sanitarios pola súa desidia en materia sanitaria. O centro de Vilanova, o centro de Maside, o centro do Villadoiro, todos estes centros de saúde que teñen goteiras, que teñen verdín, que teñen fungos, son centros onde se atenden persoas que están bastante mal, que persoas que veñen por urxencias, no caso do Villadoiro, e incluso un PAC, un punto de atención continuada. E nas lámparas do teito, señora conselleira, hai verdín, hai auga, xa fan prova que van a meter peixes dentro das lámparas. Así teñen vostedes os centros sanitarios. Polo tanto, señora conselleira, pídolle que me dé unha data. É a pregunta que traemos hoxe aquí. Sabemos que vostedes xa dixeron o 21 de febreiro que iniciaron os trámites, pero que mire, hoxe xa pasaron máis de 15 días e a situación sigue igual. 21 camas pechadas e as urxencias colapsadas como sempre. E vostede ven aquí a gabarse pois da súa xestión. Señora conselleira, imita dunha vez, porque dende logo non ten capacidade.